O ambiente estivo caldeado hoxe no pleno ordinario. Funcionarios do Concello, dos sindicatos de comisións e a Fumpo estiveron presentes neste pleno co fin de amosar o seu malestar ante a falta de entendemento co goberno local á hora de negociar a relación de postos de traballo. Marea presentou unha moción relativa á adopción de medidas dirixidas á recuperación do poder adquisitivo perdido, mellora da organización municipal e a promoción da carreira profesional dos empregados municipais. E terceiro, instar a Xunta de Goberno local ao desenvolvemento a maior brevidade posible do dereito á carreira profesional do Concello de Pontevedra, do persoal do Concello, tal e como prevé o capítulo 2 do Real Decreto Legislativo 5/2015 de 30 de outubro, polo que se aproba o texto refundido da Lei de Estatuto Básico do Empregado Público. Unha moción apoiada por Cidadáns. El bloque nacionalista ha llevado a Bruselas, entre otras, las reivindicaciones de las trabajadoras de Berska que buscaban la equiparación salarial y laboral con otras provincias. Pero cuando los que reclaman lo mismo son los de casa, ahí no hablamos de explotación laboral, ahí no. Por tanto, yo no puedo estar más que de acuerdo con esta moción de principio a fin. Tamén polo PSOE. Por eso, nos instamos ao Goberno a que tome nota, a que se sente a negociar con honestidade, tentando chegar a acordos que non só beneficien aos traballadores e traballadoras do Concello de Pontevedra, sino que van a beneficiar ao conxunto de cidadáns, porque me imagino que todos estamos de acordo en que todos queremos que a administración sexa o máis eficiente posible. E iso tamén implica que as condicións de traballo dos traballadores e traballadoras públicas sexan as mellores posibles e que se sintan a gusto con o traballo que están a facer. Por lo tanto, indicando que aínda que hai algunha cuestión na exposición de motivos que non nos gusta demasiado, no fondo do asunto, na parte propositiva, estamos absolutamente de acordo e, por tanto, vamos a apoiar esta moción. E sobre o que o Goberno local dixo que nesta materia seguirán negociando ata chegar a un mellor entendemento. Entonces, como o clima é o que é, pois permítame que opte polo que me ensinou meu avó, que é respetar a todos, respetalos, respetar a reivindicación de vostedes, seguirme sentando a negociar con vostedes, pero optar polo silencio. Finalmente, esta moción foi aprobada cos votos a favor da oposición e os votos en contra do Goberno local. Tras a votación desta moción, os funcionarios marcharon do pleno, incluídos os da Policía Local, a pesares de que o seguinte punto na orde do día era unha moción de Cidadáns ben sellada con este corpo na que se pedía a aprobación dun novo regulamento da Policía Local, unha moción que, por certo, foi aprobada con 18 votos a favor e 7 abstencións do Partido Popular. Gracias. El actual reglamento del Cuerpo de la Policía Municipal tiene fecha del año 1991. Tiene cerca de 30 años y no está, por lo tanto, adaptado a las funciones